Ola, chámome Moncho Mariño, son xornalista e eu formeime no que era o antigo Instituto Galego de Bacharelato a Distancia Ingabad no IES Montecastelo. Hoxe en día é formación para adultos. A miña experiencia foi, digamos que boa, no sentido de que puiden rematar os meus estudos de bacharelato, que era unha pedra que tiña aí metida no meu zapato. Ademais diso, co tempo, fun abrindo camiño cara ao exame de maiores de 25 anos para entrar na universidade. No que toca ao estudo do bacharelato como adulto, a miña experiencia, como vos digo, foi boa. Aínda que moitas veces tiven que compaxinalo con traballo e tamén con que eu vivía un pouco lonxe de Burela. Bueno, hoxe en día son 15 minutos en coche, eu son de Xove. O que sucede é que asistir a clases ás veces pois era un pouco difícil para min, pero se lle botas ganas podes conseguir moitas cousas. Iso sí, algo moi importante que aprendín foi a autodisciplina. É moi necesaria se queres superarte a ti mesmo. Tes que confiar en ti, tes que creer en ti e, sobre todo, tes que confiar en que a educación que vas recibir é unha educación que che vai servir, que che vai axudar e que o día de mañá vai ti saber as portas que che pode abrir. Eu animo vos a todos a facer a educación para adultos no IES Montecastelo e nada máis pola miña parte. Un saúdo e un bico.